Os visitantes que o desexen poderán afondar na obra de Carlos Barbieri ata o 16 de xaneiro a través da mostra de 43 óleos e acuarelas que permanece exposta no Centro Cultural Lustres Rivas da Ribeira. O artista arxentino realiza a través desta mostra un percorrido pola súa traxectoria, coas temáticas recorrentes que marcan a súa obra, dende motivos ecuestres e caninos ata as cada vez máis habituais estampas mariñeiras e de paisaxes galegas, dende que hai 2 anos recalara no Barbanza. Hace 2 años que estoy en Ribeira. La verdad que cuando se me ocurrió el título, la verdad que los gallegos, y acá cada vez que me escuchan hablar, siempre tienen un cariño o un familiar o alguien en Argentina, o sea que siempre me he sentido muy bien acompañado y muy bien representado. Un poco mi vida fueron los caballos, soy pintor de caballos de toda la vida. Poder ver o propio xesto dos cabalos, o ver o que denota é un mimo hacia eles importante e de todas as exposicións que temos dificilmente podemos encontrar algunha que se houbera pois detido tanto, en este caso, en un animal tan bello e perfecto como é o cabalo. Debido ás restricións derivadas da pandemia, a inauguración da mostra realizouse a porta pechada, tan só coa asistencia de autoridades e o Legario San Pedro, amigo do artista, que foi o encargado de descubrirlle moitos tesouros agochados na comarca. El ten unha obra que eu invito a visitar porque é moi fructífera e é moi elocuente, dende un academicismo perfecto na súa doble temática que leva moitos anos facendo, desde o seu tempo dun Sotogrande, toda esta mostra de cadros de aquí, que el ten 2 temáticas recurrentes na súa traxectoria, non? A equina e a canina. A mostra permanecerá aberta ao público de luns a venres en horario de 10 a 2 e de 7 a 9. Os sábados poderá visitarse só polas mañás, entre as 11 e as 2.